Miles de persoas encheron Santiago na manifestación na que se defendeu unha sanidade pública sen recortes nin privatizacións. Santiago volveu a ser o centro neurálxico das protestas para reclamar unha atención sanitaria de calidade. SOS Sanidade Pública convocou unha nova manifestación e onte as rúas da capital galega encheronse de miles de persoas chegadas de diferentes puntos do territorio da comunidade. Partiu da Alameda santiaguesa, onde tamén había unha importante representación da veciñanza do Barbanza. Foi unha convocatoria na que a sociedade galega amosou o seu malestar e o seu rexeitamento coa situación que se está a vivir na sanidade pública. Púxose sobre a mesa o desmantelamento da atención primaria, con tempos de espera superiores a unha media de 7 días, polo que os manifestantes abogaron pola necesidade de impulsar este servizo público. Sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública. E polo tanto deixouse clara a posición contra a privatización do servizo con diferentes lemas que se escoitaron ao longo de toda a manifestación. Servicio o privado beneficio, o público é servicio, o privado beneficio. A marcha contou coa presenza dos portavoces dos grupos da oposición da Xunta, a nacionalista Ana Pontón e o socialista José Ramón Gómez Besteiro. Os dous defenderon a sanidade pública e a importancia de que sexa accesible e de calidade para toda a sociedade. A concentración rematou na Praza do Obradoiro logo de percorrer diferentes rúas de Santiago. Alí había tamén numerosos veciños do Barbanza que se achegaron á capital de Galicia para reclamar unha mellor atención primaria e hospitalaria e que se cubran todas as prazas de sanitarios dispoñibles.